Dentro das súas propostas sobre mobilidade urbana, os nacionalistas de Ribeira demandan liñas de transporte público durante o verán que conecten o casco urbano coas praias. Ademais de habilitar unha ruta específica, demandan a realización dun estudo para mellorar as frecuencias e adaptar os itinerarios das actuais liñas de Aguiño, Corrubedo e Palmeira, que pasan por algunhas das praias máis transitadas. Ribeira ten unhas playas magníficas, as que no verán se achega moitísima xente, tanto veciños do concello como xente de fora. E o que queremos demandar é que haxa un estudo para implementar unha liña nova de autobús ás playas do Vilar e da Ladeira en Corrubedo e ao mesmo tempo reforzar a frecuencia das paradas das playas que xa hai ao longo da nosa costa. Por eso, en este próximo pleno, levaremos unha iniciativa en ese sentido. Cunha oferta de transporte público reduciríase o número de vehículos que se concentran nos areais, evitando así os danos que ocasionan en zonas de especial protección, como son a contorna do Vilar ou da Ladeira. Por parte da demarcación de costas estánse tomando medidas de protección do litoral, colocando obstáculos para que non se acheguen os autos aos areais. Eso leva como consecuencia que haxa unha gran acumulación de coches nas proximidades dos areais. Na actualidade é frecuente a concentración de vehículos en riba das beirarrúas e mesmo invadindo a estrada, dado o limitado dos espazos para o estacionamento nestas zonas.